Hola, que tal? Estivemos vendo esta semana na clase un ritmo funky. Un ritmo moi chulo que, para que vos quede así un poquinho claro, vamos repetir aquí, vale? Imos, para facer este ritmo, utilizar a posición de re maior, pero no séptimo traste, que é un sol, igual que este sol, vale? E no noveno traste, que é un la, igual que este la, vale? Para facer o ritmo soimos usar estas tres cordas que estamos pulsando: a terceira, a segunda e a primeira. Terceira, segunda e primeira. E o ritmo ven a ser isto, agora vos lo explico. Vale, para que o vexamos despaciño, se poñemos esa posición de sol no sétimo traste, facemos dúas para baixo, dúas para arriba, abaixo, arriba, abaixo. É dicir, vale, dándolle un poquinho de ritmo sería isto. La. Vale? Requiere un poquinho de práctica e pillar ben o golpe da púa, vale? Abaixo, abaixo, arriba, arriba, abaixo, arriba, abaixo. E hai un truco máis para facer que este ritmo soe de verdade un poquinho funky, que é apoiar e desapoiar, digamos, e quitar os dedos un pouquiño. É dicir, facemos forza e deixamos de facela. E con iso cortamos o son, vale? Entón facemos así un ritmo como máis chulo. Este ritmo, ademais, nos serve para acompañar Escuela de Calor de Radio Futura, que estamos vendo en clase, e que ademais só ten eses dous acordes, sol e la, é dicir, calle al sol de poniente hay tribus ocultas cerca del río, esperando que caiga la noche. Hace falta valor, hace falta valor, venga a la escuela de calor. Sol, la, e así todo o tempo. Practicade porque é un ritmo moi chulo e que queda moi ben. Vémonos.